Hai un ratiño que vimos como chegaba unha furgoneta á porta do noso centro cun montón de caixas. Uns repartidores metéronas dentro e entregáronllas á coordinadora do polo creativo. Que será o que ven dentro delas? No recreo vímola abrir as caixas e menuda sorpresa levamos. Ao abrir comprobouse que se recibiu diferente material. Algún deste eran tablets. Outro era unha cámara de vídeo con moitas funcionalidades. Tamén se recibiron diferentes soportes para tablet, cámaras de vídeo ou móviles. A maiores de todo isto, agora poderase contar tamén cun croma. E incluso cun aro de luz, o que facilita todo tipo de grabacións. Vendo todo o novidoso material do que dispoñemos agora, teránse moitas máis posibilidades para realizar dentro do polo creativo, como pode ser a grabación de vídeos. Agora é momento de pararse a pensar, tendo en conta que hoxe en día temos moitas facilidades para acceder a todo tipo de contido grazas a internet, temos que plantexarnos se todo o que atopamos na rede é de calidade. Un exemplo é cando buscamos un videotutorial sobre un tema concreto. Na rede hai moitísimos e non sempre acertamos co que escollemos. Pois vamos enfrentarnos a esa problemática. Como faremos? Aproveitando o novo material audiovisual de polos creativos teredes que gravar videotutoriais nos que expliquedes diferentes aspectos de dous deportes individuais de raqueta como son o badminton e o novidoso pickleball. O voso reto será a creación de videotutoriais propios que faciliten a aprendizaxe destos deportes a outros nenos e nenas. Seguro que estades moi motivados. Pois empezamos.